Novo accidente mortal no que xa é unha semana tráxica nas estradas galegas. Un mozo de 25 anos saíuse da vía en Boiro. O impacto foi tal que tardaron ata unha hora en poder escarcelalo. Xa non puideron facer nada por salvarlle a vida. Se procedeu á escarcelación da persoa que estaba no interior, que non sabíamos se estaba con vida ou sin vida por o atrapamento que tiña, e unha vez rescatado, pois os servicios sanitarios confirmaron o seu falecemento. Ola, boa tarde. O millo xa está agromando nas leiras e os xabarís xa apareceron tamén para facer das súas en Mazaricos, na provincia da Coruña. Para os gandeiros é a colleita máis importante e reclaman axuda para combatir os porcos bravos. Algúns optaron por volver sementar o millo, pero outros non ven que esa sexa a solución. Queixanse tamén das dificultades que atopan para dar parte dos danos a través do teléfono de atención á cidadanía. Supón-nos dolores de cabeza, sobre todo, e pérdidas económicas, porque pasamos traballos para abonar as fincas, e iso tamén leva unha pérdida de cartos, e agora que ter o cultivo nacido está a comesto polo jabalí. Un dos peixes máis saborosos está de festa na estrada xusto esta fin de semana, e que a quen non lle gusta o salmón, Andrea. Sí, efectivamente, gusta e moito. E aquí na estrada este peixe azul, sano e saboroso, prepárase en todo tipo de modalidades e sérvese grazas á colaboración dos hostaleiros locais. E este ano son xa 18 os restaurantes que participan. Esta mañá, unha saída de vía custaba a vida ao mozo de 25 anos. Sucedeu en Boiro, é a quinta vítima mortal na estrada nunha semana fatal en Galicia. Foi pouco despois das 6:30 da mañá. Nas curvas de Goiáns, en Boiro, un mozo de 25 anos, veciño da Pobra, saíuse da vida co seu vehículo, tirando unha farola e chocando contra unha árbore. Foi tal a aparatosidade do accidente que os bombeiros tardaron ata unha hora en liberalo. Xa non se puido facer nada pola súa vida. Se procedeu á escarcelación da persoa que estaba no interior, que non sabíamos se estaba con vida ou sin vida por o atrapamento que tiña, e unha vez rescatado, pois os servicios sanitarios confirmaron o seu falecemento. A vítima era o condutor e único ocupante do vehículo. Circulaba en sentido a Pobra do Caramiñal. Impresiona moitísimo, pero é que entre a curva que a carretera como está e todo, iba a acabar pasando algo así antes ou despois. Al parecer cogió la curva, no se sabe si venía muy rápido o qué, y se empotró contra el árbol. Sí, realmente es una pena grande. O particular que deu o aviso do accidente explicou que no interior do vehículo había un home que asemellaba estar ferido de gravidade, que o coche chocou contra unha árbore nun terraplén e que ao mesmo tempo o suxeitaba para non caer ao río. É moi triste. Eu que lle chegue unha noticia así dun fillo, dun neto, Bueno, é moito, pero é o que hai. Hai tantos accidentes e morre tanta xente xoven que é moito. No dispositivo participaron os bombeiros dos parques de Boiro e Ribeira, a Policía Local boirense, a Garda Civil e o 061. Este sinistro mortal de Boiro é o último dunha semana tráxica nas estradas galegas. Co falecido esta mañá son 5 os condutores que perderon a vida noutros tantos accidentes contabilizados dende o mércores. O peor día foi o sábado con 2 vítimas mortais. En Sada, un home de 41 anos perdeu a vida cando circulaba coa súa motocicleta por Samoedo, bateu cunha furgoneta, saiu despedido e foi topar cunha casa. En Ribadeo, un mozo de 23 anos que facía unha ruta en quad pola costa caeu por un cantil por causas que se descoñecen. Un helicóptero do Servizo de Gardacosta recuperou o seu corpo sen vida do mar. Outro mozo de 27 anos que conducía este coche morreu no acto a madrugada do venres en Sandiás, na estrada que comunica Xinzo con Celanova. Causas estánse investigando, temos prácticamente constatado un exceso bastante elevado de velocidade, exceso inadecuada esa velocidade, porque o vehículo sae da vía e percorre tanto en voltas de campá como en voltas de tonel, percorre prácticamente 80-90 metros. O turismo foise da estrada despois dunha curva e acabou nunha leira. Os outros 2 rapaces que ían no coche trasladáronos ao hospital.
Era o segundo accidente mortal nas estradas de Ourense esta semana. O mércores falecía o chofer deste camión. O remolque e a cabina quedaron cruzados sobre a ponte da autovía A52 en Melón. Os servizos de emerxencias recuperaron o corpo do camioneiro a case 30 metros debaixo do viaduto. Ata 3 autobuses quedaron atrancados en Sarria nas últimas semanas, todos ademais no mesmo punto. O problema ven de vello, pero agravouse dun tempo a esta parte. Os autocares non respectan a sinalización e ao chegaren a unha costa quedan atascados cos conseguintes trastornos pro tráfico no centro da vila. As marcas na calzada dan conta dun problema que leva décadas rexistrándose no centro de Sarria, pero que se agravou nas últimas semanas. Cada vez máis autobuses quedan atrancados na costa da rúa Marqués do Jena, no cruzamento coa avenida Benigno Quiroga. En menos de 4 horas, pasoulles a 2 autocares tras ocorrerlle o mesmo a outro vehículo de 2 plantas cun 100 de menores. Aí se vaden así, o autobús baixa e está coa parte de diante na carretera. O bus atáscase, chega un momento que, normalmente desaloxanse os peregrinos ou os turistas que veñen dentro del, a policía intervén, o tráfico tampouco lle afecta moito porque é unha calle secundaria, pero sí que o mellor 45 minutos ou unha hora en resolvelo sí que tarda, sí que se tarda. Eu indo vin aí 3 ou 4 días. Pasou un autobús, quedou aí parado como sempre. A ver, a solución tampouco non lla vin porque cando xa eu cheguei xa estaba subido a acera, repuntou as rodas encima da acera, entonces foi maniobrando e saliu así, pero claro, xa hai moitos que, xa hai por menos 3 ou 4 que quedaron aí atrapados. Un sinal de tráfico xunto á capela de San Lázaro advirte de que os autobuses teñen prohibido o paso. Así e todo, os xoferes non deixan de facer caso omiso e cada vez son máis os que caen na trampa e acaban atascados no mesmo lugar. Tiña que haber unha señal de outra maneira para que o condutor do autobús comprenda que para autobuses non. Eu creo que non é un problema de falta de civismo, é iso, reforzar un pouco a sinalización para que unha persona que non ten ninguna intención de facelo mal, pois advertila de que non é o camiño correcto. Ou arreglar isto un pouco mellor que de alguna maneira, porque a calle tamén ten que ter salida. Pola súa parte, dende o Concello de Sarria, fan un chamamento para que se respete a sinalización vixente. Seguimos con máis asuntos. Veciños do barrio compostelán de Sar denuncian a ocupación ilegal dun inmoble sen actividade por parte de varios mozos. A veciñanza decatouse da entrada no local a mediados da semana e, aínda que varias unidades policiais conseguiron identificar os mozos, estes continúan no lugar a día de hoxe. A intención, segundo nos contaron a Televisión de Galicia, é que queren dedicar este inmoble a desenvolver actividades socioculturais. Polo outro lado, varios veciños manifestan a súa preocupación polos feitos e porque se solventa a situación canto antes. Os xabarís xa empezaron a causar estragos nas leiras onde o millo está empezando a medrar. Para os gandeiros é a colleita máis importante e reclaman axuda para combatir os porcos bravos. Nós fomos ata Mazaricos escoitalos. Hai 2 semanas escasas que se sementou o maínzo neste terreo de Mazaricos e agora que empeza a agromar, os xabarís xa deixaron a súa pegada. Supón-nos dolores de cabeza, sobre todo, e pérdidas económicas, porque pasamos traballos para abonar as fincas, iso tamén leva unha pérdida de cartos e agora que ten o cultivo nacido está a comer isto polo jabalí. Algúns gandeiros optaron por volver sementar o millo, pero outros non ven que esa sexa a solución. Sementar unha hectárea costa-nos entre 1.400 e 1.500 euros sementala, e non é que haxa que volver a resembrar, é que non vale a pena ahora resembrar cando un jabalí che come un 20 ou un 30% dunha parcela, porque se tes que volver a sementar, sabes que sí ou sí valo ter outra vez na finca. Entonces, aparte deso, despois hai un millo nacido e outro sin nacer, polo tanto, cando ves sulfatar, non vas a andar apartando dunhas ervas e doutras, é un millo máis pequeno e outro millo máis alto. A emerxencia cinexética declarada pola Xunta que permitía capturar porcos bravos en límite en case toda Galicia rematou a finais de febreiro. Ata entón abatíronse máis de 100 de exemplares na zona. Eu non son cazador, eles dinme que hasta o mes de agosto teñen o prohibido, que non poden cazar o jabalí hasta o mes de agosto,
que só poden botarlle os cans detrás, entrenar os cans ou o que sea, cambiálos dunha finca para outra. Ben do embalse que temos lindando coa finca, os caçadores non teñen autoridade para matar os jabalís unha vez que se atopan no embalse, atopalos dentro da finca é bastante complicado. Queixanse das dificultades que atopan para dar parte dos danos a través do teléfono de atención á cidadanía. Teño veciños que chaman ao 012, sonan con musiquita e non colle ninguén o teléfono. Entonces, a quen denunciamos? Nuns minutos estaremos en Boqueixón, na provincia da Coruña. Os veciños da parroquia do Ural celebran o San Cidre coa súa particular mostra de carrozas. Vémola de seguida aquí no Galicia Noticias. Hoxe na nosa viaxe a través das cámaras web da nosa páxina G24.gal comezamos pola capital do país. Loce o sol en Santiago, pero ollo que as temperaturas non son altísimas, 17 graus nestes momentos e non van pasar dai hoxe. Seguimos na provincia da Coruña, pero damos un salto ata a Costa da Morte. No Cabo Fisterra tamén loce o sol nun día bastante estable e con nubes altas. De novo, as temperaturas máximas son cativas, malia tanto sol. 15 graus agora mesmo en Fisterra, a máxima doxe na comarca. En Celanova, na provincia de Ourense, tiveron unha mañá con ceos cubertos, pero hai un cacho que comezou a lucir o sol. Estamos en primavera e a cousa vai así. 14 graus nestes momentos, espérase que por volta das 4 da tarde en Celanova alcancen os 18 graus de temperatura. Estes días os nosos veciños cántabros asturianos tiveron neve, pero non foi o noso caso e prova diso son estas imaxes do Cebreiro, onde loce o sol e manda a cor verde, con 9 graus agora mesmo. E rematamos con estas fermosísimas imaxes da fronteira de Galicia con Portugal. Un día moi estable na Guarda, con 16 graus de máxima. 17 de maio, Día das Letras Galegas, unha xornada dedicada este ano á escritora, activista, xornalista e compañeira desta casa, Begoña Camaño. Seguindo os actos en Santiago, temos a Demetrio Morenza. Sí, xusto hai apenas uns minutos que remataba ese pleno extraordinario da Real Academia Galega que desenvolveu neste teatro principal daqui de Santiago de Compostela, unha xornada na que académicas e académicos, escritoras, escritores, amigas e familiares de Begoña Camaño resaltaban, todos coincidían en demarcar esa actualidade da súa obra, tanto como escritora, unha obra breve pero trascendental, como xornalista, como persona comprometida con un tempo. O feminismo, unha das facetas que hoxe destacaban todas as persoas que lembran a figura de Begoña Camaño, a que se dedica este día grande das letras galegas. Gracias, Demetrio. Cambiamos de asunto. Foi un dos últimos camiños en denominarse o Camiño Portugués pola Costa e xa o que máis medra con máis de 90.000 visitantes ao ano. É unha suba do 8%. O próximo reto agora é chegar este ano aos 100.000 visitantes. Moitos dos que veñen recuncan e adoitan, é curioso, ter maior nivel económico que os de outras rutas. Son os primeiros peregrinos do mes de maio na costa entre a Guarda e Baiona. Gozan abraiados dunha espectacular paisaxe, faros, mosteiros, paradores, areais inmensos, a bravura do mar. Moito repiten e algún ata adquiriu vivendas aquí. I'm coming from Austria, Vienna. Do you like this way? Yes, of course, yeah. It's my third time here. Second. Moitos dos peregrinos desta ruta non gozan só do sol e do mar, aproveitan para comer ben e aloxarse en establecementos de 4 ou 5 estrelas. The mare, the sun, the vino, the people. Yeah. It's lovely. The food. Yeah. The food. Yeah, it's nice. Tamén os hai de mochila e alpargata que gozan da aventura, pero sofren coas bochas e as lesións nos pés. I have an injury on my foot. But it's better now. Estas alemanas saíron de Oporto e xa están ás portas de Baiona. Go to Compostela. Santiago. Compostela, yes, sí. What do you like this paisage, this country? Yes, Portugal is a beautiful country and we see España is so beautiful.
Nesta zona de costa hai albergues, campings, paradores e desde hai menos de 2 anos este hotel boutique, cuxos clientes son na súa metade peregrinos internacionais de alto poder adquisitivo. Bueno, evidentemente viene gente de todo tipo, pero el Camino de Santiago, en este caso por la costa, el camino portugués es fundamental para nosotros. O sea, probablemente un 50% es peregrina. Un camino deportivo, que hay un camino social, que hay un camino espiritual. Hay muchas maneras de hacer el camino. Esta gente viene con una mezcla de todo. También es cierto que las limitaciones de edades o de estado físico pues te limitan, pero aquí no cabe duda que viene mucha gente que lo que quiere es conocer las bodegas, conocer en temporada, quieren ir a las Islas Cíes, quieren ir a la playa, quieren disfrutar de la buena comida, en cierto modo quieren compaginar una cosa y la otra. Inverno e verán, os peregrinos pola costa xa forman parte da nova paisaxe deste camiño portugués que non deixa de medrar ano a ano. Un gran mural saúdonos dende hai uns días no Concello de Touro para poñer en valor o Camiño de Santiago o seu paso por esta localidade. É obra da artista internacional María Peña Mapeco, quen retratou unha peregrina en bicicleta con moita cor, con 3 brazos e con moita simboloxía. Se caen por Touro xa van ver a imaxe porque non pasa desapercibida. É xa o punto de encontro. A min gustame moito como quedou a chica, moi natural. O tema preferido de moitos veciños e veciñas que foron, por dicilo de algún xeito, os xefes de obra. Desta obra artística e de gran tamaño. 3 días a semana que pasaba por aquí, xa non iba por ese lado, iba por ese porque cando salía a carretera vía como iba vindo, como estaba facendo a chica, e a verdade que quedou espectacular. Ala xa vin a Uruguai. Cando pasabas por aquí, vías o que iban facendo. A min encántame os colores, incluso estuvemos falando con ela, super agradable, dixo que en Santiago tamén ten outro mural. Ela é María Peña, coñecida artísticamente como Mapeco, obetense residente en Francia e que chega a Touro cunha misión. Contánola por videoconferencia. Yo lo que me propuso fue trabajar a partir de la historia del camino de esa zona, que es un camino que por lo visto fundó un holandés y que después creó una guía sobre este camino, y a partir de entonces empezaron a llegar muchos peregrinos en bicicleta desde el norte de Europa, ¿no? Y pensé que al final quien piensa en hacer algo así, sobre todo si lo haces solo, quiere decir que estás en algún momento de alguna forma de búsqueda, ¿no? Unha busca con moita simboloxía, unha peregrina chama soberanamente a atención con 3 brazos. Tanto el brazo que viene de fuera, que se apoya sobre el hombro de la mujer, como ella misma que se ve que tiene 3 brazos, es como una representación de movimiento y de la gente que te acompaña, digamos. También es otro símbolo que se repite mucho, que repito mucho en mi obra por la simbología que tienen de volar, de libertad. Son flechas que además en el tatuaje aparecen en diferentes direcciones, en representación un poco eso de búsqueda también, que tiene que ver mucho con el camino, pero también con mi historia personal. Falando de historia persoal, ben podería parecer que, como nos dicía algún veciño, o mural é un autorretrato, porén, esa non era a intención. Una mujer que se pareciera más tipo nórdica, ¿no? del norte de Europa. Do norte de Europa ou se cadra do sur, senón que yo pregunten a esta peregrina francesa tamén en bicicleta. She's wonderful and É maravilloso. she looks like me, in Pareces fact. a mí, de feito. I'm her. Xexa como for o mural da peregrina de Touro, a espera de que atraia peregrinos en bicicleta, failles cando menos desvía a ollada para contemplala. A parroquia de Oural, en Boqueixón, acolle unha nova edición da tradicional desfile de carrozas de San Sidre, que é unha celebración con máis de medio século de historia. Este ano, a festa estrea o recoñecemento como Festa de Interese Turístico de Galicia. Así comezaba o desfile de carrozas de San Sidre, unha tradición que veñen celebrando desde hai xa 52 anos na parroquia de Oural, no concello de Boqueixón. Esta é unha edición especial, xa que despois de 5 décadas estréase como Festa de Interese Turístico de Galicia. É un orgullo, moito traballo detrás, anos detrás traballando, e para nós é un orgullo ser con esa consideración de festa de interés turístico e poderlo mostrar ante todo. Desde meses antes do desfile, a veciñanza de Oural implícase na festa construindo as carrozas, nas que representan distintos oficios e apeiros tradicionais, como, por exemplo, esta malladora que levan na carroza da aldea de Rebordaos.
e cada ano levamos un oficio diferente, non? Este ano levamos unha malladora do trigo, que vai explicado como funcionaba. Son de costumes, de agro, da tradición na nosa terra, que os nosos antepasados tanto traballaron e agora estamos nós aquí representando. Moito traballo detrás e moi ben logradas, a verdad que está genial. Entre as carrozas participantes está esta da Escola Unitaria de Campo Rapado. Segundo din, é unha festa que fai comunidade e que une xeracións. A nosa carroza é a permanencia, é que se estes pequenos se van enganchando a formar parte das carrozas, que se vayan marchando a outras carrozas e que pouco a pouco isto siga adiante o maior tempo posible. Os anos, aparte cos nenos que lle fai moitísima ilusión. Xa é a canteira, como dicen aquí na parroquia, non? Da festa de Campo Rapado. O desfile non é o final da festa. Pola tarde haberá verbena, como a primeira vez que se celebrou hai xa 52 anos. A Festa do Salmón da Estrada é un dos eventos gastronómicos máis antigos do país. Levan 52 anos presumindo de produto e hoxe estamos ali con Andrea Otero. Hola, Andrea. Efectivamente, pois neste Salmón da Estrada cada ano son máis os asistentes que veñen catar o produto estrela e tamén cada ano son máis os hostaleiros locais que participan, porque este ano xa son 18 restaurantes. Estamos precisamente cunha das organizadoras, con Adriana Abelleira, presidenta dos hostaleiros da Estrada. A ver, exemplo, temos aquí, que temos? Tenemos una gilda elaborada por el Candil de Silvia. Y bueno, este es un ejemplo de los que podéis venir a degustar con 18 más, porque este año vienen un montón de locales a ofrecer sus tapas. Que outras elaboracións podemos atopar? Por exemplo, as que máis estean triunfando, porque son moitas, claro. A ver, tenemos de todo y para todos los gustos. Hay una fideuá de salmón que triunfa muchísimo, pambao, pizzas, gildas, empanada, la típica empanada gallega, o sea que pueden escoger, vamos, entre un montón de variedades. O ano pasaste repartistedes como 5.000 racións, se non me equivoco, e este ano cantas contades repartides? Bueno, pues yo, viendo la afluencia de gente, creo que se llegará a las 6.000. Entón, aumenta a xente grazas ao bo tempo tamén, supoño, non? Porque... Hombre, claro, influye mucho el buen tiempo, y aparte de que, bueno, fue un fin de semana al coincidir con las letras gallegas, que hubo mucho movimiento en el pueblo en sí, entonces al haber conciertos, ya la fiesta trae mucha gente, entonces eso ayudó a que viniera también gente de fuera. Moi ben, pois moitas grazas, Adriana. Xa vedes, aquí na Estrada hoxe aínda estamos a tempo de catar todas estas elaboracións que costan, por certo, 4 euros cada petisco. Grazas, Andrea. Cambiamos totalmente de asunto. Cando nos preguntan se queremos vivir moitos anos, todos dicimos que sí, pero se chegamos con boa saúde. E creo que nos referimos a estar como Nieves, que, atención, conduce con 101 anos. Seguramente Nieves non ten os reflexos dunha moza de 20, pero sí a prudencia ao volante, ningunha multa por exceso de velocidade. Bueno, 50. A 50. E nestas carreteras eu máis de 60 non vou. Como son formal, faigo a miña dereita ben, non molesto o que veña. O que queira pasar, que pase. Todos os anos renova o psicotécnico con nota, boa audición e unha visión empexable. Bueno, cando me puxo as letras a doutora, díxeme, esta letra. Si, mire, se quere, digo ya todo de baixo arriba. E dixo, entón, para que non vou facer nada, dixo. Saca o coche para ir visitar os sobriños e facer recardos en Vilalba ou Feria do Monte, todo nun radio duns 20 kilómetros. Non son amiga de ser paseandera así, de ir pa... Non, cando quero. Estou no límite de Cospeito e Villalba. Vou a Cospeito son 4, vou a Villalba son 9, a outro lado xa non vou. Gústalle conducir, entre outras cousas, porque o volante non lle doen as pernas. E que me gusta, sí. Eu sento-me no coche, xa che digo que eu sento-me no coche é como sentada. Sinto-me moi ben, é como se estuvera 20 anos. Xunto a ela, o seu inseparable Citroën, o seu primeiro e único coche. Nunca lle deu problemas e, ao igual que a súa propietaria, sempre pasa a ITV. Tremendo. Pro ano volvemos a facerlle outra reportaxe. Ben, milleiros de persoas desfrutan esta hora da xornada de Romaría Etnográfica e Regame en Vilanova dos Infantes, convertida hoxe nun auténtico museo ao aire libre, unha cita xa consolidada como unha das grandes da cultura tradicional galega, e ata ali enviamos a María Branco. Hola, María.
Vilanova dos Infantes volve viaxar no tempo e regresa a 1900 coa romaría etnográfica Raigame, unha festa que cada 17 de maio enche as rúas de música, artesanía, moitos postos de comida e moita tradición. Nesta edición, a romaría rende homenaxe ao 150 aniversario do tío Marcos da Portela, o primeiro xornal en galego, nun día no que actuarán máis de 20 grupos folclóricos, obradoiros en directo, xogos populares ou outra novidade deste ano, o Túnel do Medo, inspirado na figura de Roma Santa, transformando Vilanova dos Infantes nun auténtico escenario da Galicia de antes. Non é solamente unha feira, non é un mercado, unha visita guiada, ademais dun antropólogo que nos vai facer unha reseña sobre o que é a romería etnográfica Raigame, cual é o seu sentido, o motivo e que é o que nos podemos atopar aquí. Enseñamos o oficio da talla en madeira, que é un oficio que se está perdendo, igual que moitos outros, e intentamos inculcar a xente nova pois estes oficios para que se preserven.